Ben, xa estamos... Vale. Pois nada, vamos a transmitir. E xa está. Chua. Pois nada, continuar. Xa levo días agardando a hoxe para seguir co xogo. A ver, ¿dónde estábamos? Vale. Vale, era o rollo das chaviñas. Na seguinte, é agora. ¿No? Eh, Ten que ser nesta, ¿no? Penso. Hai que dar outra. Vale, esta aquí. Vale. Non sei que fixen, pero... Vale. Epa. Vale, este túnel non ia para aquí. Mm, o ascensor. Ah, claro, ainda non teño o pincho. Necesito outro pincho. Para aquí nada, ¿no? Nope. Vale, este é o puzzle que acabo de facer, sí. Aquí. A esquerda, ¿no? Veñamos pola dereita. Para pasar por todos. Sí, aquí penso que nunca estive, ¿no? Pero ca hélice esa non podo facer nada. A ver se atopamos como de saco. Vale. Imos ben porque aí está o chamuco do outro día. Mm, Pechao.
E queda unha. Escoitei un ruido. Este. Vale, teño un parásito, creo, ¿no? Bueno, somos un equipo, gente. Isto que tengo aguillón. Sí. Levo tipo aí ao lombo. Nada. E por aquí. O que me falta ainda é o pinchiño na man. Vale, a chaviña. E aquí, ¿no? Aquí. Outra volta. Vale, xa ten 3 boliñas. Un ascensor. Non podo interactuar con eso. Para arriba. Pium, pium, pium. Dalle jamaco, se o fago varias veces. Vale. Agora teño o pincho, non? Pincho. Hai que pasar correndo. Non? Ah, no. Podo volver entón despois. Aquí, nada. Vale, segue por aí. Aquí que... Aí nada? No. Xa podo... Vale. 3, 2, 4. Falta un. Falta un. O da dereita pode ser ou... Sí. Por aquí, non? O ascensor.
Dereita de todo, penso. Onde está a pasarela? Aí non? Sí. Creo que esta non fun ainda. Penso, vamos. Non hai nada. Aliens. Meus primos. Pois podo volver para a primeira. Aí creo que había un sitio onde poñer o pinchiño. Pois non vai con nada do que teño. Corre. Agora teño o pinchiño. Ácido. Vale, pois non é esa. É esta. Vale. Pois xa podemos sair. Vale. Só os onde fixemos algo. Vale. Entón é este, non? Malo que ainda ten ácido aí. Vale. O último, penso. Ah, só teño medio, non? Todo. Sí, perfecto. Ah, sí. Xa teño os 4. Por aquí no, outro cogomelo desos. No, a volver. Ahora a esquerda de todo. Aí vamos. Que volver para atrás. A man aí. ¿De dónde? Aquí. Y ahora se supone que deberían caer os 4, ¿no? Sí.
Vale. Pero xa quedou movido o último. Ah, teño que sacalo enteiro. Entón teño que facer un triángulo super raro. Como vou meter ata tan fondo? O sea, non... Vale, aquí temos dous. Teño que conseguir que o primeiro sin o terceiro se quede arriba. A ver. Vale. Easy peasy. Bota fumeiro. Parecen uns dediños. Vale. Un colega máis. Non enchufas en ningún sitio. Hey, 05. Que pasou? Bueno, hasta aquí chegastes. Ah, mira. Había xentiña aí dentro. Pois entón este pincho será o que me faltaba, vamos. Penso que era o da esquerda de todo, non? No, tampouco. Joder. Pois que raro. Pensei que me abriría un último camiño. Para que non había outro? Non, iso supoño que será das chaves, vamos. Pois era no terceiro, non? Para que non. A
Había outro camiño aquí. Dereita ou esquerda? Da igual. Sería... Aquí tamén era para coller... Ah, non? Non. Xa estamos aquí outra vez. Parece o mesmo do outro lado, pero xa totalmente deturpado. E aquí é onde arranquei esas especies de linguas. Nada, nada. Pensei que había un rollo secundario por aquí para ser. Ai, pois nada. Pois non, non hai. Que foi donde me poseu o chamuco. E nada, no de antes non había nada, entón. Hola, Kodama. Epa. Sí, epa. Aquí temos o túnel, polo que non se pode pasar. A chave que xa atopei. A volta completa. Esquerda. Si, xa me dixo a Elisa que perderas o tren. Pero bueno, estivo ben. Preguntoume Luz Fandiño se tiña algún libro publicado. E tuñe que regalar o poema en que lín. No, tampouco. Pois esa era como a miña segunda opción. Ah! Podo escoller. En que botón se escolla. No. Ou é un menú simplemente. É porque teño 3 brazos, 4. Ah, claro, polo chamuco que teño encima. Entón debe ser un desto, non? E inventario, oxe. Sí, pois fíxome bastante ilusión, non sei, como nunca me pediron nada, nin así. Sabes como se cambia de arma? Ou pódese, polo... Espera. Ou non ten nada que ver isto cas armas, é só inventario. Porque pensaba que me facía falta o rollo a última chave que conseguín para abrir iso. Era abro o inventario.
Botón A, non? Sí. Se dou para os lados, nada. Ah, vale. Pois nada. Simplemente será un obxeto. A ver, que isto arma tampouco é. Bueno, polo menos dá hostias bastante máis que calquera outra cosa. E aquí está o ascensor de sempre. Vou pola esquerda, que só fun outro día unha vez, que foi donde collen a chave. Xa non volvín, penso, non? Non, non é... non é non. Pois baixo, retrocedo un pouquiño. Eu estaba moi auto-hypeado, porque eu levaba moito tempo agardando. E pois cando vin que o anunciaba rollo Xbox e así, pois quedei flipando, pero eu pensaba que sería rollo que tería menos presuposto, sobre todo. E que sería algo moito máis minoritario. Pero deuselle bastante bombo ao final. Por aquí entrei, non? Penso que sí. Ah, non. O malo é que eu xoguei outro día, o día que saiu, e non o volvín a tocar. Entón non me acordo ben como cheguei ata aquí, nin que zonas explorei, nin cales non. Vale, aí hai unha porta. Ah, vale. Ah, creo que había varias portas con puntiños só. Mesmo ao comezo de todo o xogo. Que a min sempre me gustou o rollo horror cósmico. De feito, agora mesmo estou lendo un relato de Lovecraft, o de Nas montañas da locura. No. Vale, fun á dereita desde o camiño principal. Neste xogo non me está funcionando o de ir sempre á esquerda. Sempre era camiño sen xeito. Por aquí. Que? O parásito? Que cabrón, ¿no? Que?
túnel, por aquí no hay nada. Seguimos baixando. Vale. ¿Canta luz? Oh, hostia. Ah, é verdade. É que xa se me esquece o de que vai haber inimigos e así, a tiros. Hostia, deulle aí unha lagueada. Ah, baixoume a vida un pouco, non? 3, 7... Igual tes como tempo para facelo. Dereita, esquerda, vamos de fronte. Móvese. Sí. Son brazos? No, son raíces. Dous. Ah, vale, danme o dous aí. Vale, vale. Xa casi nin interactúo, pero como vin que se poñía o rollo para interactuar. Vale, aquí vemos si hai final. ¡Ey! Hostia. Grande, ¿eh? Pues por aí estou. Ti. Vale. Esto, decidir ir polo centro. Vale. Ah, xa estou no acto 3. Hostia. Pois sí que vai rápido o xogo, eh. Bueno, saber cantos actos ten, pero... Tampouco me quedei nunca atascado de verdade. Ah, ácido, me cago en Dios. Vale. Ah. No me recarga. Merda, quedei atascado. Hostia, tío. ¿Esto cuántos tiros ten? Un, dos... Un, dos, tres, catro, cinco. Un, dos, tres, catro, cinco. Un, dos, tres, catro, cinco. Vale. Te un tiro cada 5 segundos de media. Joder, tío. Qué putada.
Ah, ¿en serio? Joder. Pues vaya putado bug, Me cago en Dios. Vale. Aí hai outro. Vamos a facer como antes. Ah, deu-me. Ei. Ah, vale. Hostia, executei, ¿no? Ei. Como mola. O que non me mola é a vida esa que teño aí. A saber que pasa cando morres. Vale, agora xa podo ir por aí, por aí arriba, ¿no? Pero teño que volver a mover isto, ¿no? Bueno, primeiro vamos a asegurarnos se hai algo máis por aquí. Non, por aquí non podo pasar. Por aquí tampouco. Entón iso. Este daqui. Ah, eu quedei aí pensando que cono facía o da serra que corta o brazo. Pero como non sabía o que facía nada, sabes? De feito, por que mo distía? Ah, vale, corro non é unha opción. Que pasa cando morres? Ah, vale. É que había como unhas boliñas brancas encima da vida, entón non sabía si morría, si che gastaba unha desas. No, pues no. Reiniciase xa está. Non creo. Que raro. Vale, pero ainda non tiña nada metido. Así que vou ter que volver a pelear contra Tokiski, supoño. Entón, agora por aquí volvemos ao comezo. Teño que baixar pola esquerda. Por aquí. Que a chave do 2. Collo, baixo. E aquí está o chamuco, non? Ah! Ah, merda, xogoume, Vale, non é na cabeza.
Ah, xa está. Malo que teño que pelear contra 3 bichos antes de fuxer de aquí, me cago en Dios. Ainda queda outra, non sei se podré escapar. Sí. Canto menos pelee, mellor. Aí está. Ou igual xa está pensado para non deixarme escapar. Vale. Temos o chamuco este. Me cago en Dios. Vale, 2 golpes. Joder. Seguimos ao mesmo tempo. Ai, Dios mío. A ver quen acaba antes, co dama corre. Vale. Outra vez. Ah, non che solta. Ah, baixoume a vida, claro. Os bichos a maioría volven a agacharse. Ah, non sabía. Quería baixar. Que volvo ao puto inicio. Sí, non. Aí está. Bueno, enterouse toda a aldea de que estamos aquí, eh? Bueno, se loito contra el morro.
Coito de todo, me cago en Dios. Meu Deus, que grande é isto, non? Vale, hai que meter unha esfera aí dentro, non? Vale. Cambia unha esfera que teño que sacar do alto ao baixo. Vale, un ascensor. Epa. Listo. Vale, outra grúa que pasa a esfera que teño que coller abaixo dun lado da grúa a outro, penso. Vale. Vale, aí hai unha esfera. Ah, este é donde estaba o chamuco, non? O que collen antes. Hai que mover máis isto? Posible? Ah, vale, move só se ten a pelota dentro. Vale, vale. Eu aí buscando. Ah, nos imos ir a... Sí, imos ir ao... Bueno, ao festival da... Imos ao final do slam, vamos. Estuvo Nuria ali onte tamén. Na súa liña. Ah, era un rollo exactamente igual que outro ou é outro rollo que se veu para aquí el só?
porque si é a zona é exactamente igual. Pois sí, é mesmo. É como se veu só dun lado para outro. Quero decir, aquí non o podo coller porque vai por aí. Ah, hai dúas esferas. Vale, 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 vale. Ah, se xiro unha móvese a outra tamén. Bueno, isto baixame, súbeme. Esta collas están aquí. Debería poder xirar todo isto. Só estas dúas direccións, Como que non che adiante tanto? Se non é nada, cabrón. Se isto se fai non vira. Debería haber unha terceira palanca ou algo, non? Pero aquí foi por donde cheguei, así que nada de pintar manerías. Vale. Entón isto é como super comezo, non? Esa é a primeira que collín. Pero agora podo atallar por esta ponte. E se me meto e movo... Ou igual teño que coller unha esfera de abaixo ou algo así. No, creo que teño que levar unha destas esferas abaixo, que non é o mesmo. Merda, xa se despegou. Si, aquí non hai esferas. E necesito unha para pasala aí. Vale, esa non se move. Aleluya, milagro, milagro. Unha bola. Vale. Agora que xa a puxen aí. Ia dicir, conseguirei facerlle un nojita ao tipo ese, pero non. Que va, cabrón. Vale, entón ábrese un pasillo aquí. Polo que agora non podo pasar. E unha vez abre iso, sei que podo.
Claro, continúo con de vida só. Vale, vale, vale. Joder, tío. Podían avisar antes tamén. Hostia, como fago para ter máis vida? Podes pincharte? O que? Curar, disparar. O de curar? Non me fai nada no botón de curar. Eu teño unhas xiringas, hostia. Pois salteimos. Pois non me son o das xiringas, eh. Pero cóllense aquí ou collenas moi eu deixeinas moi atrás. É que senón, menudo no hit. ¡Ah! Pensei que pasara o tempo xa para darlle unha terceira vez. Si, non as tes. Si, son as bolas esas baleiras que están sobre a vida. Ah, vale, están baleiras, lo. Pois agora como fago. Bueno, mato a este que xa me piquei un pouco. 2 hits e escapo a correr. Ou deixou pasar. Eu sigo así. Coa de voltas que di. Non era por si era máis ou menos nesta zona ou era anterior. Porque anterior xa non podo volver, penso. Ah, ven para aquí. Non podo agocharme. Bueno, si pasa de fronte. ¡Ey! ¡Iso! A ver. Como me curo. Tens que darlle a curar mentras apuntas. Estoy dando, eh. Espera. No de... No de cura... No. Estoy dando como un colgado.
Ah, vale, agora. Vale, teño que acceder aí dentro. No, no. Vale, acabasme de spoilear, Kodama. Eh. Ah, todo chamucos, eh. Molan as animacións do asesinato. Eu só quería... Eu non lle quería facer dano a ninguén. Non sei por que me asoballan así. Vale, creo que xa puxen en circulación. Ah, vale. ¡Ey! ¡No! ¡Fixenme un bloqueo! ¡Oh, mamá huevo! Ah, está morto. Me cago en Dios. Ai, Dios. Prefería morrer que gastar máis vida. Vale, estou no comezo, non sei. Antes de curarme, sei. Pois o que fixen antes foi deixar pasar o bicho e curarme. E nada, penso que despois só teña que escapar desa zona, non quedarme a pelear con todo o Kiske. Creo que o principal é darlle un golpe e escapar a correr, vamos. Vou intentar con esta. Vale. Molaría que se enrollaran e que me deixaran meterlle outro. Polo menos agora non me matan dun golpe. Matanme de dous, pero... Dous xa non é un. Cago en Dios. Fanche o bloque ese de mierda. Vale, xa escoito un chamuco. Xa antes de facer nada, de mover nada. Eso, hai que ir pola dereita.
Vale, perfecto. Vale. Y aquí... Era para manipular... tres. Vale, segue baixando. É como un ascensor. Vale. Ah, no se abre nada, ¿no? No. Vale, un ascensor, pero agora mesmo só era unha ponta. Joder, tío. Enróllate, home. Ai, Dios. Isto, Ah, un arma. Ah, non teño balas. Vale, ben visto. Vale, ten pinta de ser como unha escopeta, ¿no? Vale. Así xa se pode cambiar de armas. Non creo que me dé tempo. Ah, me deu eso por aí. Recargar ao xe. Ah, pero non teño balas. Recargar, sí, pero se me dades balas, mellor. Ou terá algo que ver ca vida. Esto? Pois sí, esto. Ah, o pecho tamén ten munición. Vale, levo a vida e munición aí, non? Sí. 2, 3, 4, 5, 6. Epa!
isto? Bon, espérame na meta. Ai, meu home, tampouco se xa así. Vale, baixo o rollo. Bueno, sí. Pois non sei se será mellor o pincho, Joder. Bueno, o rollo acercarse o suficiente como para non ter que... Vale. Aí. Vale, segundo listo. Ah, sí. É cando vas en... Bueno, inclueche no pase de Xbox o outro, non? O novo. Eu quería pillalo, pero dame pereza gastar 40 pavos agora mesmo. 40 pavos en G2A non o atopei máis barato. Podo facer algo que non sexa matalos? Supoño que me teño que aproximar o suficiente como para matalos dun escopetazo. Vale. A ver, o único bo é que non ten non ten tempo de reaparición. O malo é que non serve de nada, básicamente. Pensei que os ia matar dun tiro, xa. Chao. Vamos despois. Subo e xa sigo. Pero a potencia da pistola. ¡Ah! Vale, deronme os dous, non? Se estou interactuando nun puzzle atacaranme. Vale, este é máis difícil, que ten como 3 fases diferentes.
Vale, agora paseime eu. Quedeime un corto aquí. Vale. Como yo puedo quitar este? Vale, joder, tío. Se comecei pola noite, estou... Me cago en Dios. Vale, aos pequenos creo que os mato dun tiro. Vale, que aos grandes non. Cantas balas me quedan? 3. Quedame unha bala. Están todos mortos, penso. Isto, munición ou vida? Necesito das dúas. Vida. 3 só. Cada vez danme menos, eh. É que non haberá máis munición, digo. Porque me faría un bo servicio. Tan... Joder, pois non o topo, Vale. Pois teño que subir agora. Pois xa me irás dicindo que tal. Tampouco me tiña moi hypeado. Estaba demasiado ilusionado con que ia sair este. E así. Ai, terceira e última. No? Collen o rollo, non? Non me jodas, non collen a plancha. Bueno, a tunelear a xente. Pois non o collar a ti.
Que tal, manco? Ben, estamos aquí avanzando no Scorn, que é super confuso Bueno, o xogo é sinxelo, pero ao non haber mapas ao ser un mundo tan grande. Que tal? Ai. Mm, vale. Hai que poñer a plancha aquí xa. A ver se non me volve a dar unha hostia o tipo que teño enchufado no... Vale. E agora dan dúas partes o mapa abaixo. Joder, e chego tarde. Aproveitando a tarde para facer cousas de clase. Tiña que estar prohibido facer cousas de clase. De clase obreira, supoño, ademais. Meu Deus. Pois eu nada, estou matando o tempo ata que chegue Branca do curro. E despois nada. A vida do casado. Epa. Vale. Ahora comezamos pola esquerda. E aquí que hai? Ah, mira onde estou. Vale, entón agora podo subir xa para arriba o cousiño. Chao, chao. Pois por aquí que non había nada, e igual había para cargar a vida ou para cargar munición. Pois non, deronme pau. Só iso. Ai, corro. Ah, podo ir abaixo. Ah, non serve de moito tampouco. Ah, podo acceder á parte a que non fun como me metín pola esquerda. Tampouco serve de nada. Joder, me quedou voltas, Xa sí. Experiencia de que? De non facer nada que a miña vida é soñar con mundos así. Era o rollo de... O rollo que te perdes, eu sempre tiven bastante bo sentido de orientación. Se, se non o tes neste xogo que non tes ningún tipo de referencia case nen nada, é unha locura. Acabanme de escupir algo. Corre, corre. Ah, deume, cabrón. Ainda non o matei. Que mala animación, Que mala animación de curarme. Faime ben só en sitios así nos que non te estás movendo nin nada. Porque... Uepa! Ah, meterase por aí. Non?
Ah, se non me van... Se non me ven, van ca cabeza así colgando. En plan flácida. Vale. E aquí. Ah, xa estou aquí arriba. Vale, entón teño que baixar co ascensor e coller o que acabo de... Vale. Chegamos, ascensor. De fondo sorte ubicándote sen mapa. Pois nada, un placer, manco, terche por aquí. Como sempre. E xa me dirás cando che apeteza facer stream ou xogar o que falamos, vale? Que eu, total, para facer o chamuco espacial por aquí eu só encantadísimo. No! Tes demasiado hype, madre mía. Vai desbandada, Kodama. Pois xa me contarás que tal tamén. A ver se merece a pena gastar os cartos que non teño nel. Ah, non podo poñelo. Ah, non, porque a grúa esa está tocada. Hostia. Mi mai, está esto... Acabo de morrer porque se me quedou... ¿Qué? Pero para, joder. Esto que é munición, ¿no? No veo. Ah, non teño munición, de feito, ¿no? No. Pois supoño que non terei que matar a ese, porque tampouco podo sen balas. De fondo de pantalla tesme que poñer cada un. No, non chego. Ah, entón sí que terei que usar o ascensor. Vale, a de arriba funciona polo menos. Joder, pois cuspeume 3 ou 4 veces a merda esa porque estaba no menú metido. Tempo ao tempo, dis que sáeme de aí. Vale, Vale, por fin.
Pois aquí. Joder, tío. Mira que pesado o chamuco que teño aquí, parasitario. Tío, non me das chance, eh? Bueno, ¿esto qué? Ah, munición. Chi, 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 chi. Vale, vamos a poñerse a arma, ¿no? Un, dos, tres, catro, cinco, seis. Aí queda. E cambiamos de arma outra vez. Se escoito cousas reptar por aí. Vale. Un chamuco que pasa tranquilamente. Esperamos que pases. Eso está. Ah, que non veño para nada. Pues nada. Eso está vivo. Pensé que estaba vivo, sí. Ah, me da ahí. ¡Merda! Joder, como molan os sons e a banda sonora. Pero se non sequera sei se acabei pola outra zona. Pois se acabei porque non hai nada. Estaba mandando un correo á universidade. Pois molaría, eh? A min algún profesor me mandou un corazón por aí. Tudo dentro da legalidade, eh? Ei! Conseguen pasar del. Non me veo o que?
estaba flipando. Ese tipo era enorme. O sea, como fixen para que non me viéramos. Habrá que xirar esto e cortalo. Ai, Deus. Aquí nada. Aquí nada. Aquí nada. 3. Tenían 2. Vale. No ascensor necesito unha chave do 3. Hostia. Meu Deus, vaya panorama. Va enganchado con unha manca, outra colleme a munición. Vale. Necesitamos unha chave do 3. Será donde está o xigante. Hostia. Iso sonou moi hola. Está rompendo o rollo. Ah, mamá. Vale, no, a este sé que non o aturdo. Hostia, tío. Unha vaca. Unha chave ou 3 fai me falta.
Aquí está o ascensor. Non, non podo ir. Por aí. Aquí está o da chave 3. E a vaca está aquí. Que volvo a estar suscrito xa. Ai, por moitísimas grazas. Non me apareceu nada, ningún mensaxe. Terei que miralo outra vez. Pero non sei que era me apareceu a notificación en Twitch nin nada. Pois nada, quedamos, moitas grazas. Xa sei o moito que che gusta ser infiel, sinto moito, Non somos clandestinos. Nin que o, nin que o xures, Está atascado. Intento matalo porque está atascado. Hostia, chaval. Teñame que dar un puto logro por facer isto, Mamá huevo, mamá huevo. Pois non encontro o rollo do ascensor. Que cabróns. Sei que estaría aquí. Co chungo que matar ese bicho. Que pensabas que non che vía? Por aquí cheguei, non? Gracioso, pero no gracioso de risa. Necesito outra luceciña para a chave.
Aquí só había munición, non? Si, esa madera. Gracias a... Pois sí, exactamente iso. Mm. Vale, non podo ir máis para atrás, entón ten que estar por aquí. Mm. E que mo tiven que saltar sen darme conta. Parece un dos bichos, non sei. Pensei que era aí xa. Así, super agochado. Vale. Ese está pechado e non leva a ningún sitio. Neste da dereita estaba a vaquiña. E supoño que non podo acceder. Sería matar a vaquiña e pasar polo outro. Aquí está a vaquiña. E que se pecha outro, péchame a entrada aquí tamén. Ai, nada, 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 nada. O ascensor. A chave 3. Teño 2. Ah, isto non o vir.
Vale. Con un chamuco. Baixamos co ascensor. A ver. ¿De dónde está o ascensor? Aquí. Joder. Vale, isto de novo. Esa é outra vaca? Sí. É outra vaca, sí. A chave é o 3. Vale. É o único camiño posible. Vale. E aquí hai munición, dan. Vamos. Para a vaca. Pois hai outro tipo de munición. Será rollo explosivo ou así? Para poder matar a vaca esta. Ah, isto xa o sei. Non sei. Esta a vaca. Vamos a cambiar a munición. Ah, no. Teño todo cheo de munición. Pues nada, collemos a pistolita. Y nos curamos. Perfecto sería poder pasarlo sin matar a la vaca. Pero dame que non vai ser posible. Macarena! Sí. Vale, e o ascensor? Está aquí. Vale, e non tuvemos que matar a vaca. Se me deran tanta vida como munición. Como se vai aguantando o tipo? Ah, bueno, que tamén o teño pola cabeza, é así. Ah, está medrando o parásito polo brazo ese. A ver. Baixame a vida, como non.
Nada. Xa escoito chamucadas desde aquí. Creo que alguén me cuspeu. Ah, desapareceu. Vale, estas partículas flotando, Esto. Necesito unha palanca, ¿no? O correr non mirar atrás. Vale. Por si acaso. ¡No, vaca! Como un tuneleo a vaca. Ahora outra vaca, molaría. Estaría curioso. Vale. Hostia. Máis para baixo. A ver, ¿esto qué? ¡Eh! Manuel, ¿qué pasó? Meu pobre, que? Sinto moito mesmo. Cousas son duras a veces, ¿eh?
Son tonto. Tiña que morrer, por parvo. Tiña que morrer por parvo. Hostia. Ten unha sala aquí dentro, tipo. Se poño a matar a todos. Ai, Deus. Pois nada, bueno, deixando por aquí que xa non podo pensar. Vou descansar un pouco. Vamos ver por donde nos deixan. Ah, xa cando abrín a sala, non? Sí. Ah, vai, a volta lle din a todo, non? Sí. Ah, non, por aquí non se pode. Demasiada xente, Demasiada people. Esto está pichado, pero non sei. Catro. Por aquí nada. Ah, non vira. Meu pobre. Cada vez berro máis, Mar! Había alguén aí. Pilloume xusto na animación de... Vale, esta era a primeira, non? Ah, pero sigo con de vida, me cago en Dios, tío. Como el rollero que escoitar berrar ao bicho este. Ah, vida. Ah, vida. Tres solo, ahora son me dan tres.
Meu Deus. Non é pena o tipo, eh? A ver, quer saber quen é, como é porque está aí no medio de todo isto, pero queiras que non. A chave do 4. Agora poderei pasar por aí. Mm. Joder. Estáse volvendo xa insoportable o becho este que teño. Ah. Non entendo, como? Antes levantouse, non? E agora non. Mm. Ah, vale, outra arma. Chacho. Ah, esta usa as balas grandes. Porta de 4, outra. E aquí me darán as balas grandes, supoño. Ah, as pequenas tamén. Ah, vale, perfecto. Vale, de 3. Pues a outra, ¿dónde está? Tres armas. O rollo do 4. Pois non entendo este puzzle. Porque da outra vez que non fixen nada e xa saiu para arriba.
Igual se segue un pouquiño máis para adiante. Ah, de 2, joder, tío. Vale. Para vacas. Outro ascensor. Vale, joder. Era que me... Faltame o do puzzle, pero non sei se necesito ter todo activado para que teña sentido. Da outra vez saiu disparado para arriba, pero agora por moito que me movera ou xirara non facía nada. A chave 4. Vale. Con Dios. Puta vaca. En serio. De todo, un de cada, vamos. Tes da arma un posterior. Aquí conseguen a arma, ¿no? La munición. Tres. Vale. Ah, bueno, teño que poñerse a esta porque ahora teño unha vaca aí. Pois vamos coller a chave do 4. Ei! Tío. Vale, non estou ca pistola. Ca escopeta. Estou ca puta pistola. Vamos a cargar. Acto 4, xa. No. No. Desde a primeira parte. A ver que vou nun tiro, pero joder.
Mas teño que escoitar como grita este pavo. Meu, que a min dame máis que a ti, Vale. Pero xa está. Xa podemos sair. Pasa a páxina. Me cago en Dios. Dame, Vale. Quero decir, non me tolei porque quería ver esta parte do puzzle como era. Vale. Doy aquí. Ah, simplemente mandou para arriba. Vale, vale. E na seguinte arriba donde estou agora. De fronte, vou por... Me cago en Dios. Vale. E aquí se clava o segundo. Ah, da outra faltaba moita máis vida. E agora tiro aquí, fagolle a segunda... E agora teño que volver para atrás. Veña, xa está, non pasa nada. Xa acabamos agora. Queda unha máis. Vale, agora é moito mellor, Por aquí... Aquí está o chamuco. Xa casi me matou. E aquí estaba o que dicía eu. E aquí está o da vaca. Aquí están as armas, punto de control, que era no que estábamos antes. Aí hai un do 4 tamén. É o terceiro do 4 que me topo. A munición. Chup, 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 chup. Ainda me queda... Ainda queda munición aí. A ver, teño toda. Ah, no. Pero casi, casi vamos full. Que riquillo o hecho. Esta vamos a poñer esta. Aí fai falta unha a chave 4. E aquí temos a vaquiña. Vaquiña número 1 liquidada.
cago en Dios, tío. Home, home. Cando crees que vas minimamente ben, e pasache isto. Vale. ¿Esto para qué? Ah, no puedo tocarlo. Ay, está echado de 4 por aquí. Que aí é tremenda vaquiña, eh. Pues igual é a vaquiña que me apareceu antes, vamos. Vale, vai recargada. Gasto 2. Un. Ah. No, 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 no. Puto zoo, tío. Vale. Faltame o polo, ¿no? Me cago en Dios, tío. Siempre tengo problemas con estos. Morreuse desta. Joder. Vale, porta do 4. A chave do 4 está arriba, ¿no? Por fin. Chave do 4. A ver como vimos. Ahí. Munición 0, vida 0. Chave 4. Piu. Vale, estamos ao comezo do segundo rollo. E había unha porta do 4 aquí tamén ao comezo. Aquí está. Que conectará tamén ca outra parte, supoño. Onde estaba a outra porta? Ai, mamá. Ascensor. Isto. Que me falta? Faltame esa vaca. Vale, 2 balas. Isto que? Vida. 2.
Ah, vale, iso para chamar o ascensor cando non está. Ah, para arriba. Anda a mirar para mí. A última. Non vexo nada. Putos ananos, tío. É que me dan problemas, Ah, munición. Vale, teño 2 de vida tamén. Vale. E a vaquiña que non teño nada. Xa está. Leva. Vale, munición a tope. Sei para que me dan munición. Se fan isto xusto despois de darme. Pero esa tivo que vir de algún lado, non? Ou saiu daqui a punto? Sí, ten pinta de que sí. Teño que ir abaixo agora. Bueno, polo menos gañei 2 balas de escopeta despois de que me sacaran todos os bechos. As da pistola. Escoiten como recargar armas. Vale, é outra vaca, non? Xa se acabaron as balas. Isto? Ah, non. Era a vida, non? Algún máis? Puto zonteiro sempre. Joder, tío, mira que o pillan a peito,
A ver cantos millóns deu a Casteño aí. Al poña pistola esa. Vale. De primeiras, todo ben. Aquí vou para dentro do bicho ou xa estou dentro do bicho? Ah, estou desandando o camiño. E o de 3 onde está? Está para lá, penso. A terceira porta das 3 estrelas. Bueno, das 4. Escoito bechos. Están para o principio. Un pouco máis adiante, non? Sí, porque aquí é donde comezas. Están para a esquerda, pode ser. E fixo se morro. E deume. Nada, non o matei. Meu Deus. Vale, eran todos que había por aquí, non? Creo que sí, porque máis. Vale, munición, non? Sí. Tráeme tempo antes de que me vexan. Sí. Ah, pensei que daba a volta completa. Vamos. Ao momento no que pueda recargar tranquilos de que me apareza un pato de estos e que me fusile. Pues a outra porta. Igual meténdome a esquerda ou a dereita.
igual a porta era unha das que xa abrín e por iso se me permite pasar tanto por aquí. Ou non, porque isto é o segundo. Aquí á esquerda había unha. Vale, esta aberta era a que me conectou todo. Si, xa está aberto. Paz e amor, tío. Pois nada, xa está todo enchufado. Ai, supoño que ten que ser algo da maquinita esta do medio, a ver. A ver que pode simbolizar a merda esa. O amarelo que é, son eu. E para que se xira? Moitas preguntas aquí, moi poucas respostas. Vale, iso permíteme pasar a outra parte. E xa teño as dúas subidas. E esta é a segunda. Vale, subín outra. Falta outra da segunda, pode ser. Vai, matanza fixen aquí. De chamucos. Pero o último creo que xa o subira, vamos. Sí, aquí foi donde abrín. Que é donde estaba toda esa munición. E pois tiña que volver. E pois xa fun queimando toda a munición de camiño alá.
vamos a probar agora. Ah, falta unha pantalla. Ah, móvese igual nas tres. Vale. Cambio de buxo, pero... Que teño que pasalo a outro lado, penso. Non, faltame a terceira, que é o que me pasa á esquerda, penso. Dous de ancho sempre. Si, sempre queda... Nunca pode pasar ao outro lado. Si, faltame unha chela. Pois nada, teño que volver para abaixo. Ese é do segundo. E o segundo abrino por aquí. Eu teño que abrir tres en vez de... Esto está pechado. Ah, claro. Si resolvo puzzles seguro que podo pasar por aí. ¿No? Ou estou confundindo con isto? Para aquí creo que non foi, ¿no? Ah, sí. Era xusta a inversa de por onde vin antes. E iso é... Nada. Para cargar munición. E hai que ir por toda a volta. Pero seguro que xa usei iso. Vale, si, esta é a porta central que non puiden acceder agora. Entón teño que acceder á segunda. A segunda que abrín foi esta. Xa están respawneando chamucos.
Vale, chave do 3. Nada por aí. Que agora despois de matar as vacas xa todos os camiños se volven un pouco doramios, vamos. Teño que estar máis preto do becho, vamos. Espero que baixe. Sí. É o da vaca, non sei. Estou ao comezo. Aquí nada, non hai munición. Vamos, que me falta ir ao segundo ou ao terceiro. Penso que o segundo, porque teño que xiralo 3 veces para poder... E aí está, aí está. Non sei que hai que ir un piso máis para baixo. Isto vai-me a subir, non? Sí, aquí ainda están agora, vamos. Necesito ir a este. Xanaco de carne está enfrente. Vale, por aquí. Sí, agora teño que escapar da maioría dos bichos. Aquí está. Vale, este sí que se pode mover un chisquiño máis para a dereita. Estou mirando a ver se hai munición ou vida ou algo. Pois nada. Gastei unha bala e xa está. Xa estaría, non? Agora no segundo teño que meter todo para a dereita. Este.
Xa está. Vale. Estás movendo? Non podo sair tampouco. Onde estamos? No espazo. Estamos no espazo. Se escoita nada. Este é o camiño que tiña pechado antes. Estamos voando. Sí, estamos voando. Ou non? A ver. Non se escoitaba nada. Parecía que estábamos no espazo. Meu Deus. Estás un pouco parasitado, meu? Ah, estou a outra morrer. Joder, parámetro. Bueno, un teleférico, ¿no? Hostia, un castelo. ¿No? Ten luces, por lo menos. O igual só está brillando. Bueno, reflectiendo a luz. E xa está. Logro 8. Conseguido. Pois nada, vou no deixar aquí, agora sí. Menos mal que non o deixei antes. Estou moi guai. Cambiaron as cores a todo, penso. Acto 5. No, acto 4. Hai unha hora. Dame medo de deixalo porque nunca se sabe donde gardaches, nada. Vale, xente, isto que é un pitilín. É alguén embarazado. Ah, como mola a música. Ah!
pero ¿qué es esto? ¡Degenerados! ¡Mamma mía! Hola, ¿qué tal? Chao. Mamma mía, pero ¿qué están haciendo? Por favor, ¿Qué esta aberración? ¿Qué? Deixa de fuchicar. Hay otros por ahí, madre mía, estoy rodeado. Parece un señor con barbas, ¿no? Guau, como mola. Parecen neuronas. Ah, esto parecen como deuses, ¿no? Con moitos brazos e tal. Ou será alguén tamén parasitado. Como mola. Este está de baixona aí. Estalle fuchicando aquí no bandullo. Ah, parece alguén. Donde ten esta forma aí encima da cabeza, esa con o que calavera. Embrións. Ese é o mesmo, non? Ela metelle a man no bandullo e el no peito. E pois xa xa adultos. Primeiros nenos, tal. Que guai. Flipante, Deste xogo é flipante. As selles da cabeza ou das neuronas. Bueno, ou das neuronas. O que forma... Que guai. Que limpo está todo, Despois de pasar tanto tempo aí rodeado de bechos e de... Voces? Altofalantes? Que é iso? Podo volver a metelo. É como un home embarazado, E teño o xeto comigo. Ah, sí? É como outra chave, Eu podo depositala aí outra vez. Podo seguir baixando. Ah, pues no se puede seleccionar. Pensé que se podría seleccionar o... Ah, no tenía malos. Mete o brazo, mete.
Ah, sacou o meu rollo. Puxo-me outro diferente. Bueno, agora penso que sí que o podo deixar aquí. Pois non sei se me gravou xusto nese momento, pero bueno. 4 horiñas xa. Pois nada, un placer. Como sempre. Que lo! Pois nada, estou deixando o directo xusto agora. Pois nada, vouche facer unha pastita agora mesmo para cando chegues ao piso. Vémonos agora. Que rico, jo. Pois corre así, brum brum. Sí. Pois nada, un apertado e nada. E falamos agora ou despois. E, non me sae o xogo. Vale, xa está. Así, deica.